Sanidade pública e de calidade. Sanidade pública e de calidade. Sanidade pública e de calidade. Sanidade. Unha vez máis, a plataforma SOS Sanidade Pública está facendo unha chamada á cidadanía da que facemos parte para que defenda a nosa sanidade pública. Viñamos defender a sanidade pública, como todo o mundo, porque nos últimos anos está se vendo que cada vez o goberno do PP está tirando máis por privatizar a sanidade, está desatendendo a sanidade pública. Estamos para pedir melloras sanitarias, polos recortes, polas faltas de médicos, de axudas, de pediatras, as listas de espera. E cada vez, supoño que por intereses económicos, aposta máis porque a xente teña que requerir a sanidade privada. Claro, que todo desvían para a privada, as urxencias, que non hai ambulancia, non hai médicos, pediatras outra vez, que te derivan todo para as urgencias dos hospitales, está super colapsado, faltas de especialistas, de medios en general. Esa realidade xa coñecemos. Necesitamos outra política que aposte pola nosa sanidade pública. Nos queremos ter unha sanidade pública e de calidade, señor Rueda. E iso é o que estamos reclamando aquí. As movilizacións da sanidade pública son a resposta da cidadanía e como non podía ser de outra maneira, a cidadanía está respostando con forza e con contundencia. Queda claro que hai unha preocupación grande pola cidadanía galega pola situación da súa sanidade pública. Por iso temos esta resposta impresionante aquí na Praza do Obradoiro. Enchemos a Praza do Obradoiro de persoas que o único que queren é ter unha sanidade pública de máis calidade. Cartiños veñen e van, mentes con este goberno.